Estamos na Baixa Limia, na Serra do Xurés, e estamos a pé do que era a capela da antigua aldea de Salgueiro. Salgueiro xa quedou abandonado fai moitísimos anos e agora é unha zona restringida. A nos deixámonos acceder a dirección do Parque Natural, o cal estamos terriblemente agradecidos, sobre todo por visitar, claro, e tamén compartir este sitio con todos vós, non? Sitio realmente impresionante e bellísimo. Donde estou eu, bueno, é coñecido como Camiño dos Mortos. Nunca houbo nesta aldea cementerio e se facía o traslado hasta o cementerio de Prado. Era un camiño angustioso. Dicíase que era tan largo e penoso, debe de ser 9 kilómetros por unha cota de 1000 metros de altura, unhas pendentes bastante pronunciadas. Entonces este camiño era o coñecido como Camiño dos Mortos, non? Alá ao fondo, vedes a aldea foi importante, unha aldea grande, con unha arquitectura boa, como veredes, os tellados eran de colmo, era palla, e isto hasta os anos 60 pois, foi unha aldea populosa, unha aldea na que viveu un número importante de xentes, pero as malas comunicacións, a emigración, pois terminaron deixando abandonada. Agora é propiedade da Xunta de Galicia, se está facendo un proxecto, aos poucos, porque os cartos non dan para moito de rehabilitación, que creo que pode ser moi interesante cando este terminado. Logo vamos tomar outra panorámica de outro sitio, da aldea, onde se vexa máis a dimensión do grande que era. Espero que disfrutedes de este viaxe, por decirlo de alguna maneira, no tempo. Moitísimas gracias e moi bo día.